O objetivo da visita ao Carballiño é dar a coñecer a orde de axudas aos centros comerciales abertos, que está o prazo aberto hasta o 12 de marzo. Na convocatoria do ano pasado, achegáronse preto de 230.000 euros aos centros comerciales da provincia de Ourense, os centros comerciales, un deles é o do Carballiño. É a iniciativa da Xunta de Galicia, neste caso, que trata de fomentar a actividade e a dinamización do comercio local. É fundamental este tipo de asociacións, sin ánimo de lucro, co que fan un traballo encomiable para dinamizar e proxectar o comercio local. Comercio local que é clave nas nosas vilas e cidades. Sin comercio non hai vidas. Carballiño ten a oportunidade, que é unha vila grande, ben situada, pero é imprescindible que o comercio siga aí aguantando e medrando. Bueno, pois moitísimas gracias por facelo posible, por axudarnos e que podades facer pois indefinidamente. Moitas gracias. Parabéns ao asociacionismo do que é o comercio local, que co noso apoio e axuda o que tentamos é que siga a ter actividade no día a día e nas nosas calles, ter vida nas vilas.